abrir páxina de saúde para falar dun problema que nos afecta sobre todo agora, cando chega o verán, o estrinximento. Cuando estoy fuera de casa, sí. No. Ay, a mí siempre. Yo mejor en mi casita que en ningún otro sitio, la verdad. No, para nada. Bueno, depende, co que vi pola mañán, xa non. Hai xente que non, pero eu, por exemplo, son automático. Canto é o máximo que podería estar vostede sin ir ao baño, ou que estivo? Un día inteiro, como moito. Un día, eu nunca pasei máis de... Ningún, é bon todos os días, unha ou dúas veces ao baño. Bueno, máximo 3, Máximo 3 días o así. Beber mucha agua y comer mucha fruta y muchas verduras, eso sí. Eso ten que ser, o corpo ten que ser toda unha máquina. Unha e 20 do mediodía, bueno, pois estamos xa aquí en directo no termómetro, visítanos Iago López, médico de familia, que tal, Iago? Moi bons días. Bos días. Bueno, entendo que este pode ser un dos motivos así que nos leve a consulta este asunto. Sí, é un motivo de consulta bastante frecuente. Como é un tabú, normalmente, cando unha persona vai ao médico contándolle isto, vai pensando que é a única persoa do mundo que lle pasa, porque claro, ninguén o fala cos seus amigos. Entón, pois é unha cousa que padecemos todos en algún momento das nosas vidas, hai xente que o padece crónicamente, pero é un motivo de consulta moi frecuente. É que isto é moi interesante o que diso de tabú, porque logo, claro, imos ás redes sociais, a inteligencia artificial, que agora tamén está de moda preguntarlle, e atopámonos, quería comentar contigo este vídeo que se fixo viral destos remedios que a xente suxire cando un ten estrinximento, a ver se o podemos ver, compañeiros, aí o estamos vendo, que consiste en meterse edemas de café pois a modo de supositorio, xa me están entendendo vostedes. Isto que sentido ten dende un punto de vista médico? Desde o punto de vista médico é unha auténtica barbaridade, é dicir, pode funcionar porque o café ten un efecto laxante, pero eu prefiro tomalo pola riba que por abaixo, eso para empezar. Pero, aparte diso, o problema é que o colon é unha mucosa que ten bastantes centímetros cuadrados, é unha mucosa de intercambio de agua e electrolitos. Nosotros somos bastante delicadiños cos niveles de sodio e potasio que temos que tener en sangue. Se produce unha variación, o normal é tener entre 135 145 de sodio en sangue. Se sube un pouquiño, baixa un pouquiño, é fácil que morramos dunha parada cardiorrespiratoria. E se estamos na nosa casa en esa situación, non creo que ninguén nos encontre en unha situación de ser axudados, porque se fose que alguén vai aí nos chispas, igual nos pode solucionar, pero é unha barbaridade para un problema tan pouco grave, porque ninguén morre de astrinximento, que nos sometamos a unha cousa tan perigosa, a min parece unha barbaridade. Por suposto, supoño que quen pon estas cousas o fai porque consigue máis seguidores, como é un tabú, e todo o mundo pregunta a internet, en vez de preguntarse ao seu doctor, pois atopamos este tipo de barbaridades. Pois mito desmontado, xa que temos un doctor aquí hoxe no termómetro. Claro, cando falamos de estrinximento, que lle pasa ao noso corpo? É dicir, que realmente? Pois o estrinximento é unha especie de exceso de eficiencia no noso aparato digestivo. Non sei se podemos poner aquí unha lámina de anatomía que tiñamos. Pois facemos un resumo super rápido. Este é o noso aparato digestivo. Cando tragamos, as sustancias aí primeiro son tratadas polo ácido gástrico que rompe as proteínas, fai un traxecto bastante rápido a pesar do longo que é o intestino delgado e finalmente todo o que non fomos capaces de digerir, de absorber molecularmente, acaba neste punto de aquí, que é Mire, o cego. doctor, ahora temos aí en imaxe que así a xente tamén, mentre o explica o ten así moi clariño na casa, pero aí estamos vendo esa explicación. Todo iso que vedes dibuixado en rosa, que é o colon, é basicamente un sitio onde as bacterias dedícanse a aproveitar o que non aproveitamos, porque o tema da digestión é como o porco en San Martiño, é dicir, todo se aproveita. Entón, o que eu non aproveitei, o aproveitan as miñas bacterias. Esta tamén é a razón pola que a xente que ten intolerancia á lactosa, por exemplo, ten moitos gases cando toma leite, porque a lactosa pasa sin digerir por todo o intestino delgado, acaba aí, e aí as miñas bacterias celebran o San Froilán no colon e empezan a facer gases. E agora, entendendo, doctor, que é o que sucede, por que no verán é máis frecuente que se produza? Porque no verán ese colon que sirve para absorber a auga que queda na nosa digestión funciona demasiado ben porque temos moita calor. Entón, se temos moita calor e nos deshidratamos ou tomamos sustancias diuréticas como unha cervexa que tomas unha pero orinas 3, temos o problema de que hai un déficit de agua no noso organismo e absorbemos a toda velocidade. Tamén, como pon aquí, temos un cambio de rutinas porque somos bastante rutinarios. Unha persona normalmente fai deposicións á mesma hora do día.
Se a dieta ten menos leituga, ten máis patatas fritas, etc., pois vamos a tener máis problema. A falta de intimidade, se estamos nunha casa que estamos compartindo con xente, porque vamos a un chalé ou un hotel que compartimos todos o baño, pois a falta de intimidade tamén nos inhibe. E a veces os medicamentos, sobre todo os soníferos que toma xente cando fai moita calor e non é capaz de dormir, provoca tamén que un efecto astringente, porque case todos os psicofármacos xeran este problema. E ademais a falta de actividade, porque non sei vosotros, pero eu solo facer bastante exercicio durante o inverno, pero levo 2 semanas que non fago nada porque non podo coa vida, coa calor que fai. E canto máis inmobilizado estás, pois máis astringimento tes. Por eso o problema de todos os pacientes encamados, tanto os que están nos hospitais como as persoas demenciadas na súa casa, é unha queixa constante dos seus cuidadores que non fan de vientre, porque a inmobilidade impide correctamente mover o vientre. Doctor, cando é un estreiximento, é dicir, empeza a ser preocupante? É dicir, temos que ir a consulta. A ver, temos, por un lado temos a definición académica, que nada práctica, porque o astringimento defínese como menos de 200 gramos de deposicións ao día, e non penso que ninguén vai a pesar as súas deposicións na súa casa. Bueno, a ver, de todo, hai alguna definición no. moi taxativa que aquel que fai menos dunha deposición por día, a mí pareceme unha exageración. Eu penso que hai máis consenso cando unha persona fai menos de 2 deposicións ao día, pero o máis importante é o benestar da paciente. É dicir, se unha persona fai unha deposición unha vez ao día e ten o raro privilexio de que non lle senta mal, eu como médico non tengo nada que facer, se funciona non o arranxo. Vale. Pero cando isto conleva, e é normal, que teña moitos dolores de barriga, que teña crisis hemorroidales, que teña fisuras no ano, eso xa é un problema. É dicir, cando ti tes un sufrimento causado polo teu ritmo intestinal, é cando eu como médico teño que actuar. Claro, e como actuades? Porque temos aquí unha serie de medicamentos. Pois por aquí temos unha boa gama deles. Temos, por un lado, os laxantes, que son estes dous. Por exemplo, eu penso que os dous se poden vender sen receta porque non teñen moitas complicacións. Non obstante, os laxantes son bons para prevenir o estrinximento, non son bons para unha crise de estrinximento. Cando temos unha crise de estrinximento, é mellor botar a estas medidas sempre cando non teñamos ninguna contraindicación. E cales son? Isto parece que é un micronema de glicerina. O sea, algo máis, digamos, natural, non? É algo, bueno, naturales son os dous, porque este me parece que ten glicerina, a glicerina é unha sustancia biolóxica que temos todas nas nosas células. Claro, pregúntocho porque poden crear dependencia os laxantes que a veces se di? Os laxantes parece ser que sí. O principal problema que causan é que causan tolerancia. De feito, é unha búsqueda que teñen todos os pacientes, todo o mundo ven á consulta e dice, díxome unha veciña que tomase leituga, tomei leituga e funcionou 3 semanas, despois volver a estrinxir. Entón outra me dixo, toma laranxas, e tomei laranxas e funcionaron, pero 3 semanas. É dicir, que parece que o intestino é un pouco puñetero e acostúmase. É listo. Nas persoas con estrinximento crónico, lles das unha sorpresa, e ao final hai xente que fai como a rotación de cultivos medievais, que ton 3 semanas naranxa, 3 semanas a kiwi, 3 semanas... Porque é a única forma que teñen de tomarlo. Bueno, doctor, que vostede en consulta escoitará de todo, pero que onte comentábamos na redacción que alguén de pequeno, a súa nai, lle facía isto do perexil, isto que, doctor? Ante todo é inofensivo, é dicir, que é moi difícil mancar un cativo. A mí o que dame pánico é os que fan con un termómetro, porque o termómetro de cristal é como rompa, pode ser unha defeita para o bebé. Pero isto basicamente é como poner un microenema de glicerina, porque como decíamos antes, a glicerina, os triglicéridos dos que están feitos o aceite son unha glicerina máis 3 ácidos grasos. Entón, a glicerina do aceite introducida con sustancia suave que se rompe non lle vai facer ningún dano ao bebé, ao final o que fai é causar unha pequena protitis, unha pequena irritación do recto para que empece a evacuar e lle provoca as ganas de facer de vientre. Pode funcionar, pode non funcionar, pero nunca coñecín ningún morto por perixil. Claro, é dicir que as nosas nais e avós non ían mal de... Non ían mal. Eu fío máis sempre dunha boa que dunha influencer. É dicir que por eso que... Totalmente. E logo, doctor, para rematar, recomendacións da dieta, porque xa nos deches a unha pista, non, de que no verán os novos hábitos pois son enemigos de, bueno, pois de ir ao baño. Que nos recomendas? As medidas principales é intentar mantenerse activo, é dicir, se non facemos exercicio, o contenido intestinal aposéntase. Temos que mantenernos moi ben hidratados, sobre todo se o noso corpo nos está avisando. E a cerveza non conta como hidratación. A cerveza non conta con hidratación porque a cerveza deshidrata. Tomo unha, orino 3, e todos o hemos comprobado nun bar. Entón, deberíamos beber bastante auga para que o noso intestino non se vexa obligado a absorber a última gotiña que queda nas feces para conseguir hidratarnos adecuadamente. E isto depende tamén, claro, do calor, da actividade física, é dicir, canto máis consuma polos poros, pois máis vou ter que tomar. É unha dieta que en xeral sea rica en fibra, porque normalmente
efectivamente, hai alimentos que se dixiren demasiado ben. Por exemplo, a carne e o pescado. É dicir, son alimentos que é moi raro que alguén teña gases por tomar carne ou teñan gases por tomar pescado, pero si é normal que a xente teña gases por tomar leituga, por tomar tomate, porque é esa extraña paradoxa. As cosas que non dixiro ben e que poden por caso algunhas molestias tamén son as que forman residuo e me permiten facer de vientre ben. Se tomo algo que sea moi digestivo, como por exemplo, pois eso, a dieta das comidas rápida, pois sí, non me dará dor de barriga, pero ao final non haberá quen saque eso, para, aparte que é malísimo para as coronarias. Claro, pois moitísimas grazas pola visita, doutor, ata outro día. Ata outro día. Hasta logo. Moitas grazas. Bueno, pois máis cousas que aprendemos